Lume! A vos os fago esta chamada. Se é verdade que tedes máis poder que a humana xente, facede que aquí e agora os espíritos dos amigos que están fora participen con nós nesta queimada. Apuntade a vosa enerxía pota. Rápido, apuntade coas más. Oye, xa o sinto, xa o sinto. Bien. Moi ben este público. Hai quen di que hai unha forma de beber a queimada, que é 3 sorbos. O primeiro despesa a garganta e suaviza a nariz. O segundo espanta os males. E o terceiro fai esquecer os problemas. Pero tende cuidado porque hai quen bebeu o cuarto e o quinto e ata lle esqueceu como se conducía e como se andaba. Así que disfrutala. E boa noite, Nogais!